Tras a asinatura do novo acordo con SEAGA, desde a Consellería de Medio Rural animan a todos os concellos a adherirse ao convenio de xestión de biomasa nas faixas secundarias, co obxectivo de que poidan contar co apoio da Xunta para realizar estas tarefas. Poderán facelo a partir do día 29 de decembro, cando o convenio saia publicado no Diario Oficial de Galicia. O obxectivo deste acordo, posto en marcha en colaboración coa empresa pública SEAGA, é apoiar a localidades e propietarios a desenvolver ditos deberes. O convenio que acaba de asinarse co fin de poder comenzar as tarefas do inicio de 2026 presenta importantes novidades, como o aumento do orzamento destinado a estas tarefas, que se duplica para chegar aos 25 millóns de euros anuais, nos que se inclúe o Fondo Específico de Limpeza de Faixas, que conta con 10 millóns de euros por anualidade. Seguindo esta liña, vaise reforzar o apoio para municipios e particulares, especialmente naqueles concellos de menos de 10.000 habitantes, para facilitar así que se cumpran as normas. Por outra banda, vanse axilizar as execucións subsidiarias nas zonas de risco de incendio, nas que os propietarios dos predios non cumpran cos seus deberes, tal e como se recolle na Lei de Medidas dos Orzamentos de 2026. Outra das novidades é o aumento do número de parroquias priorizadas, aquelas nas que os titulares poden contratar os servizos de SEAGA a un custe reducido, que pasan de 157 en 2025 a 276 en 2026. Cabe sinalar que ao abeiro deste convenio tamén se lle presta apoio ás localidades para revisar, modificar e elaborar o Plan Municipal de Prevención, así como colaboración para levar a cabo as inspeccións e notificacións aos propietarios. A maiores vaise continuar a ofrecer a posibilidade de que SEAGA realice estas execucións ata en 10 hectáreas por concello e ano, fora das parroquias priorizadas, e a limpeza de 12 kilómetros de vías municipais.